As autocaravanas collen impulso na comarca. En xullo e agosto incrementase o número de visitantes no Barbanza que a percorren neste vehículo. A tradicional forma de facer turismo vai reducindo adeptos. O operando a Barbanza comeza a ter outros protagonistas, como os campings. Dentro deste ámbito están a xurdir zonas máis específicas para as caravanas, ainda que polo momento non está a ver moita afluencia. Este ano está se facendo derrogar, o clima non acompaña, eh, no, no momento que hai un día soleado, notase que a xente empeza a chamar e, e chegan, pero tan pronto o, o, clima influye moito. O que provoca que a toda agora o número de ocupación sexa menor. Bueno, non, non facemos reservas, solamente reservas de estancias largas, pero notase na, na afluencia de chamadas telefónicas e... Eh, por ahora estás, xa che digo. O número de autocaravanas que hai no Barganza no período estival aumenta, sobre todo tras a pandemia. Está totalmente en auge, cada vez a xente, eu creo que, moita xente nova proba en autocaravana de alquiler, e logo unha vez que ven que lle gusta este tipo de turismo xa se plantean comprar unha. No seu caso, conta con todos os servizos que poden demandar os usuarios de autocaravanas. Temos desde duchas, eh, bueno, eh, baños, eh, barbacoas, xoga de zono, de xo, zona de xogos, eh, bueno, un pouco de variedade de produtos tamén a venta específico para autocaravana. E apunta que os meses máis fortes do ano son os centrais do verán. Bueno, en Galicia sempre julio e agosto eh, hai moi boa afluencia de, de turistas, eh, o que pasa que costa arrancar, mentre os colexios non terminen e o clima axude un pouquiño. Ainda que ao longo de todo o ano teñen as súas portas abertas para os visitantes. En verno temos sobre todo estranxeiro. Eh, eh, bueno, en todo o ano o que máis temos son galegos, eh, moito madrileño, vasco, asturiano bastante. E, eh, empezamos a notar moito andaluz, escapando do calor. Eh, ve moito da luz eh, para esta zona. Segundo as visitas anteriores, a maior parte dos usuarios da autocaravana son persoas de máis idade. Moita xente maior xa experta con autocaravana e, e logo, bueno, a xente xoven é que eu creo que te digo que se está animando primeiro por alquilar ou empezan cunha furgo, despois xa pasan unha autocaravana, pero sí, sobre todo, vexo moita xente maior. Agarda que este verán sexa positivo e moitos turistas animen a coñecer a zona nas súas autocaravanas e fagan parada en apartadiño.